José Luis Santamarina Ferro, actual alcalde deste Concello de Mezquita, e por segunda vez me presento ás próximas eleccións municipais. Bueno, temos aquí a zona do cementerio. Esta era unha zona que era un puro barrizal. Gracias a un obradoiro de emprego que nos concedeu a Consellería de Traballo do Goberno bipartito anterior a este, se pudo levar a cabo o jardinamento deste cementerio. Toda a zona que o rodea, así como plantas, non se puxo céspede debido a que aquí se produce moi mal debido ás choivas e ao barro que se xunta aquí. Fixo o ensanche todo desta rotonda. Esta rotonda era un embudo, había as calles que acuden ela, pois tiñan 3 metros e agora quedaron con 7, o sea que se deu un ensanche bastante grande. Do mercado comarcal, onde acabamos de realizar ese ensanche de carretera, se fixeron as beirarrúas e se fixo a zona tamén aí de descanso e lecer. Continuaremos tamén agora próximamente co decentamento aquí ao redor todo do frente do cementerio e da entrada do outro lado tamén da mezquita. Esta obra que temos aquí a miña espalda é unha obra das máis deseadas do Concello, unha promesa que tamén levei no meu programa da campaña anterior. Consiste nun velatorio. Neste Concello non dispoñemos de ningún e gracias ao plan Zapatero, son obras do plan E, se pudo realizar esta obra, igual con as calles, con o mismo plan se puderon urbanizar e meter saneamiento a varias rúas no pobo de Vilabella, así como a cuberta da Casa da Cultura tamén aquí do Concello. Teño uns proxectos para estes próximos 4 anos para o Concello da Mezquita que penso que van a ser moi novedosos. Entre eles está a construción de 9 parques infantís nos pobos todos do Concello, así como en outros pobos tamén vamos a construir os parques biosaudables, hoxe tan de moda. Vamos a dar comenzo, isto penso que de inmediato, as obras na ribeira dos ríos. Estas son 3 obras que constituen unhas áreas de recreo e de lecer, unhas playas artificiales para que os veciños poidan no brao pois ter un sitio onde, aparte de bañarse, onde descansar e onde pasar unha tarde destas calor. Temos tamén o terminado das obras das calles na Vilabella, que é outra cosa que queda pendiente. Xa se fixeron algunhas horas co plan E e agora quedan as pendientes que pensamos nesta legislatura rematar ese pobo. A captación de auga para todos os povos xa se fixo, a de 3 ou 4 povos. Estes povos agora, a partir de agora, por moito que aumente a poboación, non van ter problema ninguna de augas. Entón, agora estamos tratando de, nos povos que nos quedan, poder facer outras captacións para que estos povos non carezcan do problema de auga, sobre todo no Brao.